Ceo e terra encóntranse co mar que moldea as rochas nunha das praias máis fermosas do continente europeo, a das Catedrais, en Ribadeo. As augas salgadas do Cantábrico, o vento e o paso dos séculos esculpen estes arcos, cúpulas e agullas de pedra que semellan os arcobotantes típicos das catedrais góticas. A baixamar decide o momento de admirar e gozar da espectacularidade das formas catedralicias, verdadeiras obras de arte. Algúns destes arcos acadan os 30 metros de altura. Ademais de pisando a fina area da praia, pódense admirar en riba dos cantís. O seu nome orixinal, Augas Santas, procede da crenza popular do poder medicinal das mesmas. O poderoso atractivo do areal máis visitado de Galicia obriga a regular as súas visitas. A praia das Catedrais, na Mariña Lucense, é unha maravilla xeolóxica.